Existen linguaxes que todo o mundo entende, sen necesidade de palabras. A danza e o xogo son dúas delas. A través do corpo, do ritmo e do movemento podemos expresarnos, comunicarnos e sentir xuntos, sexamos de onde sexamos. En todas as culturas hai danzas que celebran a vida, a amizade ou a unión. E xogos que ensinan a cooperar, a divertirse e a compartir. Son diferentes nas formas pero iguais no que transmiten a forma de vida dun pobo, a súa cultura e as súas tradicións. Cando emigraron, os galegos e galegas entregaron estas linguaxes polo mundo, espallando a cultura e compartindo o seu modo de vida. Souberon respectar e mergullarse noutras tradicións sen perder a súa identidade, sen perder aquilo que nos facía especiais. Pegadas galegas aínda latexan nos bailes e nos xogos doutros povos. Hoxe en día, aínda que comunicarse é máis doado ca nunca, transmitir quen somos resulta máis difícil. Vivimos rodeados de información, tendencias e culturas que se mesturan constantemente, e iso pode facer que as nosas costumes e tradicións se vaian esvaecendo pouco a pouco. Como amosade lo que vos fai especiais cando viaxades fora de Galicia cos vosos compañeiros e compañeiras? E cando chega ao centro alumnado doutros países, sodes quen de compartir con eles a vosa cultura. As vosas xeracións previas fixérono, levaron a tradición galega por bandeira alí onde foron. Agora é a vosa quenda. Esta é a vosa oportunidade de reivindicar o que vos fai especiais. Estades listas e listos para convertirvos en persoas emigrantes e levar a cultura galega polo mundo. E de expresalo que sodes a través da danza e o xogo. Aquí comeza a vosa aventura. Crearedes a emisión en directo dos primeiros capítulos de Galegas polo Mundo.